Dispárase a venda de medicamentos e produtos para deixar de fumar. Xa pasou en xaneiro pasado, cando a venda deste tipo de medicamentos alcanzou un valor de 9 millóns de euros. Son produtos que axudan ca dependencia á nicotina, pero é imprescindible tamén superar o enganche psíquico aos cigarros. Son medicamentos que están de temporada. Propósitos de ano novo, non? Medicamentos que entran pola Seguridade Social e actúan nos receptores moleculares. O fumar o pitillo, pois non notas esa satisfacción, ese placer que che dá a nicotina. E chicles ou sprays de nicotina que axudan a superar o craving. Que son como momentos en que ti tes máis ansiedade pola nicotina. Na farmacia contannos que son útiles pros que fuman máis de 15 cigarros ao día para a dependencia física, porque ás veces os que menos fuman teñen máis dificultade para abandonar o hábito por completo. Deixe de fumar no coche, se fuma no coche, que deixe de andar pola rúa e fumar ao mesmo tempo. Retrasar o primeiro cigarrillo do día, 5 minutos. Por iso, ir pouco a pouco pode ser un camiño axeitado. A reducir o consumo de tabaco empezan a ter como unha sensación de control sobre a situación, entón lle resulta ganan o que chamamos en psicología autoeficacia. Chegar a cero e manterse é o máis difícil. O truco de comunicar socialmente a decisión non sempre é beneficioso. De repente te atopas con que lle comentas entre do seu entorno e lle din, pero ti todavía estás fumando, non dixeches que vas a deixar de fumar? E claro, eso é moi negativo para a motivación. En conclusión, os medicamentos axudan, pero ir gañando terreo aos poucos tamén é unha boa estratexia.